O meu nome é Sureli e hoxe, xunto co meu equipo, vou demostrar que a masificación turística en Galicia é un problema. Antes de comezar, creo que é moi importante definir o termo que estamos a tratar. Masificación turística. Falamos de turismo masivo cando un número elevado de viaxeiros acoden aos mesmos sitios, ben sexan praias, pobos ou monumentos. Pero, que consecuencias pode traer isto nos lugares de destino aos viaxeiros? Moitas, e todas elas negativas. Imos expoñer as máis importantes. Primeiro, repercute negativamente na vida da xente que vive nos lugares de destino, que ve como as súas rutinas e a súa tranquilidade se ven alteradas. De súpeto, nos meses de verán ou vacacións, moitos lugares triplican ou cuadriplican a súa poboación, surxindo problemas de aparcamento, grandes colas nas estradas e nos supermercados e ocupación total na hostalaría. Por exemplo, se te vives nun sitio como é o Concello de Ares, que ten pouco máis de 6.000 habitantes, e no verán pasa a haber máis de 15.000 persoas, é inevitable que a túa vida non se vexa alterada negativamente. E se te vives nun sitio como é o Concello de Cedeira, que no verán triplica a súa poboación, surxindo problemas de aparcamento, grandes colas nas estradas e nos supermercados. Terás que prescindir de algo tan básico como é o descanso. E se te vives en Vigo e chega decembro, a túa calidade de vida descenderá notablemente polo ruido e o estrés que xeran. Masificación. Grandes colas no comercio pequeno, polos ruidos, non podo aparcar, onde aparco en invierno. Colapsa todo o sistema sanitario. debido aos elevados costes dos alexamentos turísticos. Colapsa tamén o pueblo, a circulación do tráfico. Pero entón non é que o diga eu. Polo que vexo, o pobo tamén o pensa. E estes povos son os que o sofren. Estes lugares son só algúns exemplos dos moitos que hai en Galicia afectados polo turismo. Pero poderíamos nomear moitísimos máis, como vemos no gráfico da pantalla. O maior argumento de defensa do turismo é, como non, un argumento económico. Os turistas gastan e deixan cartos no pobo polo que é positivo que veñan. Pero este argumento non se sostén, xa que está demostrado que o turismo afecta negativamente aos lugares de destino en materia económica. Que quero dicir con isto? Pois que a poboación vai ver afectada a súa economía debido á suba de prezos que trae como consecuencia a chegada do turismo. Esta suba de prezos afecta a todos os ámbitos: hostalaría, alimentación, ocio e, sobre todo, alugueres. Os prezos destes dispáranse ata volverse prohibitivos para a xente que necesita vivir ali todo o ano. Por exemplo, nun sitio como Ribeira, podes alugar un piso novo, amplo e con vistas ao mar por 500 euros ao mes. Pero no verán tes dúas opcións: ou te vas ou pagas 5 veces máis. Ninguna destas opcións é solución para unha persoa que ten que traballar ali todo o ano. Seguindo coa economía, neste caso, no aspecto laboral, hai que destacar a precariedade e as malas condicións dos postos de traballo que crea a chegada do turismo. Son postos de traballos temporais. Que queremos? O peixe ou aprender a pescar? Queremos un traballo estable e de boa calidade. En serio credes que vale a pena crear postos de traballo nestas condicións e botar por terra todos os dereitos que costaron tanto conseguir? Estes son só algúns dos argumentos que demostran que sí, efectivamente, o turismo é un problema en Galicia, pero poderíamos nomear moitísimos máis: os incendios, a contaminación acústica, a contaminación do mar, a construcción desmesurada que afecta a zonas verdes e xera danos irreversibles na flora e na fauna autóctona. Moitas grazas pola súa atención.
nos ven á cabeza. Rúas sen xente, comercios pechados, cafés baleiros, en resumo, aburrimento. Se agora vos falo da primavera ou do verán, cambia a cousa. Semana Santa, praias, surf, xente por todos lados. É dicir, o turismo non é o problema, é o motor. Boa tarde, son Laura e coas miñas compañeiras Luís Canido, Ida, Adriana e Irene defenderemos a nosa tese que se sostén en 3 sólidos argumentos. Turismo como motor económico, turismo como motor cultural e turismo como motor demográfico. En primeiro lugar, é innegable que o turismo é un motor económico tanto a nivel estatal como a nivel galego. O turismo é un eixo fundamental da economía global. Os últimos estudos demostran que non só como actividade propia xera postos de traballo, senón que tamén arrastra outros sectores creando empregos indirectos como na agricultura, a pesca, etc. Por outra banda, podemos falar do peso no PIB, que nos últimos estudos ronda o 11%, uns números nada rexeitables. E non se trata de empregos estacionais ni moito menos, senón que estamos a falar de traballo estable para todo o ano. E cada vez máis. Os últimos datos sobre a peregrinaxe no Camiño de Santiago están a amosar que se trata dunha fonte de diñeiro a considerar e a proliferación de diferentes vías, camiño francés, inglés, portugués, etc. Incide favorablemente nesa desestacionalización. Así mesmo, os beneficios do turismo reverten na poboación local, xa que se melloran as infraestructuras de comunicación, os equipamentos, a vida cultural, os servicios sanitarios, o saneamento. Tería chegado a Ave a Galicia se non fose polo Camiño de Santiago ou por todo o turismo que busca un lugar menos cálido no verán. E todos os galegos saímos beneficiados. E tamén podemos falar das melloras no aeroporto de Santiago ao longo dos anos xacobeos. E xa estamos nomeando investimentos públicos, porque tamén estes van a actuar de combustible para o sector privado. Por poñer un exemplo, a mellora dos servicios de saneamento permiten a construción de novos hotéis cos seus correspondentes postos de traballo. As novas formas de peregrinaxe crean novos empregos, no transporte axudando os peregrinos a levar as súas mochilas dunha vila a outra. O motor económico vai íntimamente ligado co motor cultural. O turismo ten gran importancia na recuperación do patrimonio cultural, tanto material como inmaterial. Galicia non se pode quedar á marxe da innovación tecnolóxica. Debemos aspirar á vanguarda. Non esquezamos que o Camiño de Santiago foi un eixo vertebrador da cultura e identidade europea desde a Idade Media e que o seu status internacional queda patente, incluso ao aparecer nas monedas de euro. 6 séculos que recibimos peregrinos e sempre foi fonte de intercambio e enriquecemento tanto económico como cultural, por que agora vemos os turistas como enemigos? Por suposto que a carón da ruta xacobea surxen miles de actividades artísticas e culturais, como as exposicións e museos. Porén, a vida galega é moito máis rica e variada e non podemos esquecer as moreas de persoas que coden cada ano aos entroios da provincia de Ourense ou as Semanas Santas de Ferrol e Viveiro ou ao Festival de Cannes, por non falar da cantidade de rapazada que acampa en Ortigueira ano tras ano para celebrar o Festival Celta. Iso é masificación turística? Non. Iso é riqueza, diversidade e intercambio. Estamos a falar do que todos entendemos tradicionalmente por patrimonio. Pero non podemos esquecer que o turismo e a innovación camiñan xuntos. E como exemplo temos todo o que podemos ver na Feira de Turismo Fitur, onde atopamos Fitur Tech Guai, Turismo e Inteligencia Artificial, Fitur Screen, Turismo e Cine ou Fitur Linguas, Turismo e Linguas. Como terceiro piar fundamental, defendemos que o turismo é tamén un motor demográfico. É un feito indiscutible o problema demográfico que afecta, sobre todo o interior de Galicia. A despoboación e o envellecemento da poboación son unha grave pandemia, que conleva a moitos municipios a non contar cos servicios que deberían. Sen embargo, un dos factores que pode solucionar é a promoción do turismo. Nós estamos convencidos de que o turismo non só asenta a poboación ocasional, senón que leva ao asentamento permanente das persoas que desenvolven as tarefas relacionadas con ele. Dito turismo vai alén do carácter estacional relacionado co sol e a praia. É o turismo que crea riqueza permanente, xa que os traballadores viven en lugares que estaban a sufrir unha grande despoboación. E diso sabemos moitos de Ferrol, que vemos como a nosa poboación vai disminuindo por falta de emprego. Benvidas a esa suposta masificación turística e os seus beneficios. Por todo iso, creemos firmemente que o turismo non supón ningún problema en Galicia, senón que é o seu motor propulsor. Moitas grazas. Dos minutos.
Bos días, chamame Martín Faraldo e sou o refutador do equipo en contra. Primeiro, equipo a favor. O primeiro punto quero falar de Ferrol. Grazas por dicir Ferrol, porque Ferrol é un exemplo. Falache desta Semana Santa, pero que pasa con Ferrol despois da Semana Santa? Este é un gran exemplo de que non podemos depender só dun turismo, dun tipo de turismo como, por exemplo, o da Semana Santa. Falache erróneamente do tipo de festivales, pero isto é un erro, xa que os festivales non é turismo, é un día específico que faise pois unha actividade, non está considerado como turismo. Por outra banda, falachedes de que todos os galegos estamos beneficiados, pero como vichedes no noso vídeo, eu non estou de acordo. Moitísima xente queixase de, por exemplo, en Cabanas, os habitantes de Cabanas non poden aparcar na zona preto á praia por culpa dos turistas que aparcan que opinas da xente que vai ao lugar do festival e aproveitan para ver a zona? Porque estás a decir que eso non é turismo, pero se aproveitan, quedas ali uns días como chamase escapar. Pero non estou a dicilo eu, non é un tipo de turismo porque non é porque o diga eu, non está considerado un tipo de turismo. Se alguén vai facer unha escapada, pois tamén poderíamos considerar isto como turismo, non? Porque é unha actividade, igualmente. Por outra banda, quero falar da auga de Ares. Levábamos 13 anos cos habitantes de Ares que nos pisos máis altos non lles chegaba auga. Como credes que afectará a esta xente? Acaso eso non se podería considerar turismo de cercanía? O que está considerado turismo de cercanía? Antes mencionabas que, por exemplo, vir aquí era unha actividade, pero, por exemplo, ir a un festival que agora mesmo é en Ortigueira e quedarse ali uns días non sería turismo de proximidade? Pero non estamos a falar deso, eu agora está falando do auga de Ares. Tamén vou mencionar. En Ares temos un problema que nas partes máis altas, por culpa do turismo no verán, non chega auga con suficiente potencia. Credes que os cartos están por encima das persoas? Eu creo que non. Por moitas ventaxes que nos traiga o turismo, nunca van a ser suficientes como para que unha familia non poida ducharse porque non tenga suficiente cantidade de auga. Tamén falaches de que trae moitos postos de traballo, pero eu non estou de acordo. Por que? Porque a maioría dos postos de traballo que trae non son da xente da vila. A maioría de xente que vai traballar, por exemplo, a Ares, que estou falando agora, non é xente propia de Ares, é xente da universidade que vai a Universidade de Ferrol, que é de outras vilas, e pois acude ali a traballar eses meses. Tamén, que pasaría con Ares se pasara algo como a pandemia? Todos estes postos de traballo pois non existirían. Por todos estes datos, eu estou aínda máis seguro de que o turismo non é a solución. Ese non é o camino que debemos seguir. Moitas gracias. Boa tarde, son Adriana e penso firmemente que o turismo non é o problema, é o motor. Ben, para comenzar, temos moi claro que o tema dos apartamentos turísticos é algo moi peleagudo, que se están crecindo sen control, que se son responsables da subida dos alugueres, que por culpa deles os habitantes dos centros históricos teñen que despertarse ás periferias. Case parece que son os responsables de todos os males do mundo. Ben, por exemplo, na vosa mesma introducción, sacades unha gráfica na que amosades certas cidades galegas. Falades do turismo nelas, e nesa mesma mención, falando da subida dos alugueres, non deixa de tratarse de pura demanda, quero dicir. Tendo en conta que as cidades que amosades allí, 4 de 5, é dicir, Sanxenxo, Ogrove, Ribadeo e Viveiro, son cidades de praia. Está claro que na temporada de praia que o verán vai estar máis demandado. Xa, non estamos a falar de economía, da lei de oferta e demanda, estamos a falar da vida das persoas. Como crees que vai afectarlle a un obreiro que traballa
que teña que mudarse de vivenda nos meses de verano. Como crees ti que vai afectar aí? Tendo en conta que sí que realmente sí que estáis falando de economía, cando falamos de persoas falamos de economía, e cando falamos de traballo é o mesmo. Ademais, durante o vosso discurso, reiteraremos moitas veces de que a economía é a culpable. Sí. Como ben dixen anteriormente, nós estamos a poñer as persoas por encima do diñeiro, porque senón non ten sentido poñer diñeiro por encima das persoas. Ti crees? Eu creo que ninguén traballa sen ser remunerado e que a xente poñe o diñeiro por encima, tendo en conta como é a sociedade hoxendía e tendo en conta que estamos nun sistema capitalista. Sí. Ti pensas que alguén estaría disposto a poñer en risco a súa saúde mental e o seu tempo de vida simplemente por un puñado de cartos? Eu creo que iso é unha decisión persoal, pero estamos desviándonos do tema, estamos falando xa de outro debate que sería sobre mental e o traballo e a economía, que ademais en diñeiro a calidade de vida non é a mesma. Así que, como ia dicindo, para nós esta é unha visión moi simple na que se olvidan algunhas das súas ventaxes. Hai unha que consideramos especialmente moi importante, que son a única posibilidade de viaxar para familias con recursos moi baixos ou incluso con moitos fillos. Parécenos, cando menos, un pouquiño clasista reducir o turismo a xente con posibles. É precisa unha regulación no sector? Eu creo que sí, mas non acabar con ele. O turismo non pode ser só para ricos, ten que ter un carácter democrático. Nós nunca falamos de que o turismo fora só para ricos, en ningún momento dixemos isto. Facendo unha mención á economía reiteradas veces, pois eu creo que sí que estáis tratando de entender iso, non? De feito, preocupámonos máis polo povo, pola xente propia da vila que ten problemas de abastecemento, esos non son ricos. Entón, por que mencionar esa economía cada 2 por 3? Por outra banda, botadenos moito en cara que nos centramos nos aspectos económicos, como estades a facer agora mesmo nas vosas preguntas. Ben, non son os nosos argumentos exclusivos, mas, como xa dixen antes, gustaríame precisar que vivimos nunha sociedade capitalista, e volvo a facer hincapié niso. Pareceme moi ben que defendades argumentos que ten que ver co crecemento, coa saúde mental da xente, mas isto parecenos que é cuestión de outro debate. Ninguén pode poñer en dúbida que os indicadores económicos melloran que o turismo e que isto é algo moi importante para a vida das persoas. Outra cousa é que esta actividade poida xerar algúns inconvenientes que deberán de ser regulados. E insisto, regulados, non demonizados, que é o que parece que pretendedes facer. Xa para finalizar, estamos convencidos de que este modelo turístico que se está a desenvolver no noso país incide directamente na recuperación do patrimonio cultural, como por exemplo a Ribeira Sacra, que está mencionada, está a punto de ser... Moitas gracias. Bos días. Agora faláchedes e recalcáchedes no capitalismo. Pero que lle vai importar a alguén que non pode aparcar, que non pode ter a suficiente potencia da auga o capitalismo, o socialismo? Eso non é importante. O que nos importa a nos é a vida das persoas, a vida dos galegos. Vos estades dispostos a renunciar a maxia que ten Galicia para que sexa máis como Valencia ou a costa, que sexa masificado, que parece que tiras un alfiler e pichas a 5 persoas. Eso non pode ser en Galicia. Galicia é unha terra máxica. Por outra banda, faláchedes de regular. E se falades de regular é porque hai un problema, non? É a miño punto de vista. Non sei que dixechedes de que nós estamos en contra das persoas que non teñen diñeiro para viaxar, pero eu creo que estades escoitando outro debate completamente distinto, porque nós nunca falamos disto. Se renunciamos ao turismo, estamos renunciando se non renunciamos ao... Gustaríame añadir o que dixeches antes, que eu, no meu punto de vista persoal, non hai nada que sexa perfecto, quero dicir, así que todo ten os seus inconvenientes e que haberá que regular as cousas, non? Xa, pero ti estás a por como se non houbera inconvenientes. Non?
Por outra banda, faláchedes tamén de que vou falar das zonas públicas, porque está claro que os turistas ensucian. Falas de inconvenientes. Non crees que o turismo podería solucionar os inconvenientes de, por exemplo, coñecer outras culturas? Porque se non hai diversificación de culturas, a xente sempre vai facer o mesmo. Pero isto non ten nada que ver, xa que ti podes coñecer outras culturas de outros xeitos, non ten nada que ver co turismo, porque ti o que nos non quero que quede claro, quero que quede claro que o que nos non queremos é que Galicia se convirta na Costa do Sol. Por qué? Porque isto é completamente negativo. Ti queres que na Costa do Sol a xente coñece outras culturas? Eu creo que non ten nada que ver o que estamos falando. Por outra banda, dixéchedes que todos os galegos estamos beneficiados, pero eu creo que isto non é verdade, porque o turismo desabastece. Vou poñer un exemplo. Outro día fun eu neste verán a comprar a Gales. Cal foi a miña sorpresa? Pois que non había raxo. Cal foi a resposta do dependente? Pois que con tantos turistas, pois que non se vendía. Como queredes que vai afectar isto? Xa non podemos nin comprar, xa non podemos nin abrir a villa, xa non podemos nin aparcar. Eu o teño claro, o turismo así, non. O que é preciso é regular. Tamén faláchedes dos postos de traballo, pero eu creo que estes son precarios, porque están traballando por un soldo mínimo en unhas condicións pésimas. Todo isto demostra que o turismo non é a solución. Non podemos depender deste, non podemos ter a dependencia que queredes que teñamos. Moitas gracias. Durante as intervencións vos agradecemos que baixedes o volumen o posible. Xa non pido que non faledes, simplemente que se xa máis baixo. Grazas. Bo día a todos e a todas, son Ida e creo firmemente que o turismo non é un problema que azote Galicia. Na vosa introducción mencionades Vigo no Nadal. Eu quero recalcar unha cousa. Por que Vigo no Nadal ten as luces? Porque ano tras ano os propios habitantes da cidade votan o seu propio alcalde, que é o que promove as luces. Pero ti non crees que os habitantes de Vigo votarán o alcalde máis que polas luces por outras cousas? Non teñen a súa maior preocupación, non creo que estas luces. Está demostrado que as luces de Vigo fan chegar todos os anos milleiros de cartos á cidade. Non crees que iso, o capital, é o que promove a que voten a Abel Caballero ano tras ano? Eu non poño en dúbida que terá máis cosas boas, pero eu non podo vivir en Vigo. É o que amosa que están a facer. Por outro lado, estás falando de que só a xente da vila pode traballar, ou parece que é o que estades a insinuar. Vos falabas de Abel Caballero, pero por moito que a xente siga votando Abel Caballero, como vixe desde o vídeo, siguen queixándose dos problemas que xera o turismo. Eu no vídeo non pude ver que toda a xente fora de Vigo. Non sei se esa xente pode ser de Ares, principalmente que estaba a mencionar antes que sufrían un abastecemento de auga un pouco pésimo por culpa do turismo. Eu non te digo, pero podo referirme a calquer zoa, pero Vigo é unha das que ten ese problema. A xente queixase polo turismo con esas razóns. Vale. Por outra banda, quero seguir falar da xente que está a buscar traballo no verán. Vos parece que estades a dicir que só a xente que traballa, que vive nese sitio todo o ano pode traballar. Poño vos un exemplo. Eu, este verano, xa puide traballar. Estive a facer un curso de monitora para poder gañar os meus cartos propios.
E que pasa? Que por deixar de traballar en setembro ou porque xa acabou a temporada alta non podo traballar no verano? Pois non, pareceme un argumento de temporalidade. Non, nos non dixemos iso. Dixemos, o sea, o que queremos dicir é que non trae beneficios só a xente do povo, trae beneficios a xente de fora, e que isto non é que vos dixete. Pero acabas de dicir que, por exemplo, que a xente de fora trae beneficios. E o que eu pregunto é, por que a xente de fora non pode traer beneficios traballando aquí? Non dixemos que non pode traer beneficios, o que dixemos é que non trae os beneficios ao mesmo povo. O que dixechedes vos. Pero non crees que ao vir a traballar aquí, ao ter que pagar aquí o seu propio piso, a súa propia auga, ou mesmamente a comida, traen beneficios ao povo? Porque eu creo que sí. Tamén estades a falar de que estamos todo o rato a recalcar a temporabilidade e a estacionalidade. Cando afirmades que o problema do turismo é o seu carácter estacional, supoño que vos referides ao turismo de raias de sol. Pero incluso ese crea postos indirectos ao longo de todo o ano. Esquecedes todos aqueles que están relacionados de maneira indirecta con él. As fábricas de suministros, os museos, os balnearios, o mantemento das infraestructuras. En que estación pechan? Preguntámonos. Non hai ninguna actividade económica que non teña picos ao longo do ano. O turismo non é unha excepción. A cuestión é racionalizar e diversificar todos estes sectores vinculados de maneira indirecta ao turismo. Nós estamos convencidos de que por aquí imos ben. E tampouco imos negar aquí que, sobre todo nos meses estivais, a afluencia do turismo as nosas costas pode supoñer, e de feito supón unha incomodidade para a poboación local. A ninguén se lle ocorre que porque haxa conductores imprudentes teñamos que prohibir os coches, non? É moi evidente que toda a hostelería das zonas costeiras vive do turismo e temos que conciliar a convivencia entre os locais e os turistas. Estamos convencidos de que ese é o camiño a seguir, non o da turismofobia. Moitas grazas. No voso discurso estades a falar das repercusións negativas da vida da xente autóctona, de como as súas vidas vense alteradas. Citades lugares como Sanxenxo, O Grove ou Santiago. Falades de como o turismo afecta negativamente a economía, xa se mediante o incremento dos precios tanto de lugares como na mesma gastronomía. Falades de traballos estacionais en condicións precarias, das repercusións medioambientais, incendios, alteracións da paisaxe, etc., etc., etc. Para vos, o turismo fai que Galicia perda a súa marxa. Fica claro que Porén, os meus compañeiros demostraron que non eran certos nas súas quendas de refutación. Fica claro que o turismo non crea postos de traballo estacionais, senón que é capaz de crear emprego, así como asentar a poboación de forma estable. E non son nas zonas de costa, senón que o turismo se diversifica en varios sectores proporcionando novas oportunidades en rexións onde estas non sobran. Non debemos ignorar o impacto positivo do Camiño de Santiago nas zonas rurais e na mellora das infraestructuras do noso territorio. Tamén deixamos claro que os problemas que poden causar da poboación de certas vilas e cidades son anecdóticos en comparación coas vantaxes. Así mesmo, os meus compañeiros debateron que o turismo supuxeron unha perda da nosa identidade, xa que o intercambio cultural que trae o turismo non fai máis que enriquecela. Por todo isto, seguimos a estar convencidos, e tal vez ainda máis tras o vosso discurso, de que a masificación turística non é un problema en Galicia, porque, como ben defende a nosa tese, o turismo non é un problema, é un motor económico, cultural e demográfico que debe evoluir ao carón das necesidades da sociedade actual e adaptarse aos novos tempos, pero un motor imprescindible para avanzar. Camiñar cara a un modelo de turismo sostible cunha boa relación entre turistas e residentes é a única opción posible. Non callades
da turismofobia, nin en escenarios apocalípticos nos que os visitantes arrastran o noso territorio provocando caos. Lembrade que xa os romanos facían turismo de Egipto e Grecia como viaxes culturais e de ocio. Que agora o turismo sexa máis popular, ao alcance de máis xente, non debe impedirnos ver todas as súas vantaxes. Como dixo Quijote, que lé moito e anda moito, ve moito e sabe moito. Non nos puxemos a un turismo que abre a mente. Non puxemos dun motor imprescindible para a boa marcha de Galicia. A masificación turística non é un problema en Galicia. Moi bo día a todos e a todas e moitas grazas pola súa atención. O meu nome é Jenny e son a encargada de expoñer a conclusión do meu equipo. Como ben dixo a miña compañeira Zureli na súa introducción, e como ben defendeu o meu compañeiro Martín nas súas refutacións. E despois de escoitar os meus argumentos en contra, estou ainda máis convencida de que sí, a masificación turística en Galicia é un problema. Dende o momento que algo afecta negativamente a calidade de vida da poboación, a súa rutina diaria é algo tan esencial como pode ser o descanso ou as actividades cotiás, como ir á compra, é un problema. O feito de non poder disfrutar dos nosos recursos, como poden ser as praias, ou visitar os monumentos máis importantes por non soportar as colas interminables, é un problema. Dende o momento que o traballo que se xera é precario e tira por terra dereitos primordiais, como as horas de traballo, é un problema. Alguns exemplos dos argumentos que argumentou o equipo contrario foron: xera traballo. Dixestes que xera emprego todo o ano, pero este traballo é precario, é todo o contrario. Non crea traballo todo o ano, senón que son traballos temporais. Outro argumento foi que incidistes tamén nas festas e festivais, pero estas actividades culturais non están recollidas como un tipo de turismo. En Galicia non é un problema calquera, senón un que vai en aumento e necesita solucións urgentemente. É un problema grave dende o momento que os habitantes ven como a súa vida non pode seguir sendo normal e teñen que cambiar os seus hábitos. Por moitos beneficios económicos que poda traer, por moito traballo que poda xerar e por moita riqueza cultural que poda chegar, non compensa a perda de tranquilidade que conlleva. Os galegos vemos como os prezos suben, os alugueres se converten en obxectos de luxo, a contaminación se multiplica e os problemas de convivencia aumentan. Os beneficios económicos non poden poñerse no primeiro lugar. Os cartos non poden ser máis importantes que as persoas. O turismo en Galicia é benvido, pero os beneficios que trae son unha boa fonte de ingresos, mas ten que ser un turismo regular, que non afecte aos habitantes dos nosos povos receptores. Por todo isto, o meu equipo máis eu afirmamos rotundamente que sí. A masificación turística en Galicia é un problema e pode ir a máis. Por isto, sexamos